desexando xogar xa ese minuto final hoxe con o noso amigo de Carballiño, co amigo Marc, que chegou ao quinto chanzo e quere sair daqui con cartiños. E se vos tamén queredes vivir a mesma experiencia, xa sabedes, 618-388-087. Escribídenos, poñemos día e hora, e quen sabe se acabaredes levando daqui o bote, un bote que hoxe está en 45.300 euros. Marc, a por eles, É unha cifra ben fermosa que pode ir nos teus petos se hoxe o faz todo o ben que podes. 5 preguntas é o que te vas a enfrontar nesta prova, como sabes, por cada resposta correcta que deas, 100 euros que levarás, pero se Marc contesta as 5 de forma correcta, levará todo o que hai no bote. Un bote que vai depender destas 5 categorías polas que che vou preguntar, que son teatro, bandeiras, xeografía, series e historia. Temos 60 segundos e 45.300 euros en xogo. Preparado? Imos. Pois veña, moita sorte. E tempo. Teatro. De quen era a casa na famosa obra de teatro de Federico García Lorca estreada en 1936? Paso. Bandeiras. Cantas estrelas ten a bandeira da Comunidade de Madrid? 7. É correcto. Xeografía. Que país europeo non ten litoral nin tampouco ningún dos seus veciños? Suiza. Paramos o tempo. Suiza foi a resposta e podería ser o segundo acerto nestes 19 segundos. Imos ter que volver a teatro. Pensa de quen era a casa da famosa obra de teatro de Federico García Lorca estreada no ano 36. De momento xa temos un acerto con esas 7 estrelas que había e que hai na bandeira da Comunidade de Madrid. E imos ver se con Suiza gañamos esos segundos 100 euros con outro acerto máis. Continuamos, Marc? Sí. Pois veña, ánimo e tempo. Non é correcto. Series, grupo de persoas que cantan conxuntamente e título dunha serie da televisión de Galicia. Coro. Non é correcto. Historia, a que dinastía pertencía Isabel I de Inglaterra? Paso. Teatro, de quen era a casa? Calixto e Milibea. Non é correcto. Xeografía. Liechtenstein. Paramos o tempo. Apostamos agora por Liechtenstein. Antes Suiza sabemos que non, quédanos 18 segundos e quédanos por diante tamén, recórdoche, tanto en series como a historia. En series buscamos un grupo de persoas que cantan conxuntamente, un coro sí que o é, pero decimos que tamén é o título dunha serie da televisión de Galicia. Ten que coincidir. Sí. Dalle unha voltiña a ver se podemos sacar aí tamén esa categoría e logo en historia buscamos unha dinastía, concretamente a que pertencía a Isabel I de Inglaterra. 18 segundos por diante, continuamos, Marc. Pois veña, concentración e tempo. É correcto. Series. A Coral. É correcto. Historia. Os Reis Católicos. Non é correcto. Teatro. De quen era a casa da obra de Lorca, do 36? De Federico García Lorca. Non é correcto. Historia. Dinastía de Isabel I de Inglaterra. Unha dinastía? E aí nos quedamos. Tempo, Marc. Pero moi ben xogado, moi aproveitado nesa segunda parte do minuto. E repaso rapidamente. Vaiche soar esa obra de teatro. A casa de Bernarda Alba. Era a obra aí de Lorca que buscábamos, e logo a dinastía a que pertencía el primeiro de Inglaterra é a dinastía dos Tudor. Inda así, moi boa rolda, amigo. 3 acertos que teñen o seu premio, a súa recompensa, 300 euriños que van pro Carballiño, a gozalo con familia, ca moza, co sobrinho, e ollo, que o bote se vai a medrar no próximo Atrápame, xogaremos por 45.400 euros. Gracias por estar aí. Vémonos, ata a festa.